a vestimenta na Idade Media. As materias primas empregadas para confeccionar as prendas eran de orixe animal, como a lá e a seda, e de orixe vegetal, como o lino e o algodón. Existían moitas diferenzas entre as vestimentas dos nobles e a dos campesinos. A dos nobles elaborábase coas mellores teas, como a seda ou terciopelo, e con cores rechamantes, vermello, azul, púrpura e dourado. Pola contra, os campesiños vestían con roupa moi sinxela en cores como gris e marrón. Os homes usaban medias e capas, e as mulleres levaban kirtles, que era unha túnica longa ata os nocellos. En canto calzado, homes e mulleres usaban unhas zapatillas en forma de punta fabricadas con coiro. Ás veces, os homes usaban unhas botas con cravos para ter máis adherencia nas loitas. Os campesiños, sen embargo, empregaban sandalias, tecidos con fibra e naturais e madeira. As mulleres vestían un corpiño axustado que ían cuberto cunhas roupas chamadas cota ou saia, que tiñan a manga ampla que podían chegar a tocar ata o chan. As asas tiñan unha forma cadrada con catro picos no extremo inferior e ían atadas á cintura. Os vestidos eran largos e adoitaban ter unha pequena cola. Tamén podían levar un manto ou unha túnica para protexerse do frío e ademais era un símbolo de poder. Na cabeza adoitaban levar tocados. O tocado genin tiña forma de cono e cubría o cabelo totalmente. Ás veces podía chegar a medir 1 metro de largo. A cofia empregábase para apartar o pelo da cara cando se estaba a traballar e así evitar que se ensuciase. A coroa podía estar feita de chapas doradas, ouro e flores. Unha curiosidade é que as casas se levaban debaixo do veo e as solteras debaixo do pelo solto. A redecilla estaba feita con seda ou algodón. Podía estar adornada con fíos de ouro ou prata, perlas ou pedrería. Outros tocados son o de bolboreta, o de cornos ou o de atifet, que ten forma de corazón. Os homes vestían o jubón, que era unha chaqueta corta e estreita que ía unida a uns calzóns que amosaban a forma das pernas, e podían levar unha sobreveste que era parecido a un poncho que chegaba ata debaixo da cintura. Na cabeza adoitaban levar a caperuza cando facía mal tempo, xa que tapaba a cabeza e os ombreiros. O capirote consistía nunha rosca de tecido rechea con lá da que caía unha manga para enrollar polo pescozo.
E agora, para rematar, falta falar de nós, os cabaleiros. A súa misión era servir ao rei ou ao señor feudal e defender os seus territorios. Para protexerse nas loitas, levaban armaduras, que era unha vestimenta composta por pezas metálicas e outros materiais. Esta armadura podía chegar a pesar 25 ou 30 kilos. Así que necesitaban a axuda dos escudeiros para vestirse e montar nos cabalos. Os cabaleiros que non montaban a cabalo vestían unha cota de malla feita con anéis de ferro e aceiro unidos, formando unha camisa ata os oños. Iso sí, todos os cabaleiros levan un yelmo para proteger a cabeza e o seu rostro. Pode ser pechado, aberto ou semiaberto. E xa, para rematar, dicir que algunhas armas desta época foron a espada, a lanza, a maza, a ballesta e o arco. Tamén era moi importante o escudo, xa que servía para parar os golpes da espada. Agora sabemos un pouco máis.